Falamos de deportes, neste caso de fútbol, coa crónica da derrota do Boiro contra o Berta Miráns. No partido correspondente á terceira división disputado entre o Boiro e o Ribadumia, mala sorte para os barbanzas ao perder pola mínima. Partido complicado para o Boiro ante en Barraña, co campo teigado de siareiros e arroupados tamén por usuarios e usuarias da Asociación Amigos, o Boiro non logrou anotar. Malia que o partido comezaba con dominio do equipo local, o balón non quiso entrar na portería rival. As mellores ocasións foron para Changi e la Magia, pero finalmente o gol sería para o Ribadumia. Corría o minuto 41 cando Gabi recolleu un balón para enviálo dun tiro directo á portería do Boiro e colando pola escuadra sen que Rodri puidera evitalo. O gol deu a victoria aos Arousáns, deixando o Boiro cun sabor amargo neste partido. Malia os intentos na segunda parte, o partido remataría 0-1 nesta ocasión. Favorable ao Ribadumia. O Boiro está 13º na clasificación con 4 puntos. O sábado enfrontarase ás 6 da tarde co Somozas.